Se quedamos sin casa a primeira hora, jodeuse todo. Aí vai a montería para o carallo. Hoxe, coto de caza, achégase a terras de Irixo. Aquí, no Tefor de Santiago de Corneda, vamos a acompañar a cuadrilla da Tora e os seus amigos na celebración dunha montería. Acompañados. ¿Cuántos cojones hay? 100. 50. Mateo González Gómez, Ramón Abad Caldeiro. Caldeiro o cubo, Juan. Intentade coller unha rama, unha ponla, poñedela ao lado, joder, ou a xente que lle coste máis, e ides ter xente a 25 metros para a esquerda e 25 metros para a dereita. Se pasa un bicho, van vir, sentides vir os cans, non pensades que vean o can o bicho diante. Chamades ao do lado, ollo, botame unha man aquí para virar os cans. Se quedamos sin cans, acabouse todo. ¿Cantos ustedes de escopeta? 100 y pico de anos. Pero mi abuela lle comprou un cura. E funciona como as outras, non? Ven aquí, Daniel. ¿Cantos cans soltados máis ou menos? Entre todos? Sí. Non te podía dicir unha cifra, pero a mellor 100. Hurry, hurry! No, pero un restillo hay, ¿no?
De onde viene usted? De onde ven? De Valga, por invitación. A ver o que facemos hoxe. Ti de onde ves? De Valga. É un tipo de valga que fai no Irixo. Teño de invitado aquí que sei que hai bo ambientillo aquí. ¿Dónde va? Uy. Ah, mira, hijo. ¿Dónde quedó? ¿Dónde quedó Hugo? ¿Dónde va Hugo? ¿Dónde va? ¿Dónde va? ¿Dónde va? ¿Dónde va? A ver. ¿Dónde va? ¿Dónde va? ¿Dónde va, Hilo? ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde va? Ainda non viche ningún, non? Nada. Esta zona, de momento nada. Pónganse nerviosos. Pari! Non apareceu ningún, non? Nada, diz que escaparon para lá para baixo. Digo que lá abaixo houve. Lá abaixo hubo tiros, non? Sí, pero eu aquí nada. Como é a cousa? Dame para atrás, dame para atrás. Ainda non pasou ningún? Non pasou ningún aínda ou que? Sí, levantamos aí algo, pasamos aí para a carretera para aí. De onde chega este home? Este home chega desde Caldas. Desde Caldas, que fai un home de Caldas no Irixo perdido? Un home de Caldas ven ao Irixo a de pasar a mañán, a pasar o rato, a divertirse un pouco. Vimos a participar, a ver se hai suerte, temos algo de algún bicho que se aproxime por aquí para entretenernos. Se non nos matamos é igual, aunque corra o mesmo. O importante é ter adrenalina no corpo. Sale algún ou non? De momento no, pero ainda pode salir, non? Ainda estamos en horas, non? Esperemos que salga, non? De onde chega este home? Este home de Arcos da Condesa. Que fai un home de Moraña polo Irixo adiante? Bueno, aquí pasando un día coa cuadrilla a ver se sale algo. Se temos suerte, como digo outro.
fai un home de Santiago polo Irixo adiante? Polo Irixo, pues de caza. De caza. Entonces por eso, a ver como se nos dá o día. Toma, toma, calle ben aí. Toma! Toma, toma! Toma, toma! Toma! Aí sí. Bueno, chegámonos a outro da batida. Como é o seu nome? José María Fogo. E ven de... Caldas. Parece ser que anda algo por aí, a ver se temos suerte. Como vai o día? Como se presenta? Por aquí, por esta zona, mal. Por as outras non sei. Pero por aquí non nos coitamos nin os cans. Son Hugo de Forcarei. De Forcarei, ali hai moita arcea, Che. É bo cocido. Por aquí non pasou nada. Nada? Nada. Galle, todo, blanca. Este é a última batida do ano, verdade? Sí. E como vai a cousa? Bueno, bastante ben parece. Bastante ben. Si, hai para hacer un porcos ou non? Polo coín, pola emisora, sí, bastantes. De onde ves? Da estrada. Da estrada, que fai un home da estrada polo medio do Irixo? Hai que conocer o mundo. Son Miguel, de antes de hoy. Eu sou un moncho de Vigo do Real, Samos. É que fan estes dous homes aquí, perdidos no Irixo. Aquí estamos pasando o tempo. Eu dixéronme que aquí había porco escondido. Había un porco, había. Ou hai? Hai un porco escondido aquí, sí. Vou a ver. Quen foi quen lle deu? Miguel. Entón Miguel, no último día, verdad, da caza, do jabalí, a penúltima ainda? Mañá. Mañá, pero estamos no fin de semana, Sí, realmente último, non? Sí. Como foi a temporada? Ben. Moito jabalí. Este ano, ben. E agora dime ti onde estaban estes porcos no cacho que nós viñamos. Manda cojones. Moito mal tempo. Toma! Aí está o rejo. Tenemos que ir cara atrás así a ver o do rejo, non? O carallo. Vamos indo, viudo. Mira. Coca. Vamos! Pari. Vamos! Bueno, como vai o día? No, o día non chove vai ben. Non, se chover non chove. Non, non chove. Podia ir mellor, pero bueno. Que un está lá arriba. Bueno, outros saleunos por aí e fallámolo, pero bueno. O porquinho está aí. O porquinho, alá, do lado do coche. Todo vai ben? E xa estamos chegando ao mediodía e atopome con outro señor. Con quen falo? Jorge Franco. E Jorge Franco vende Baño de Valga. de Valga, que fai un home de Valga perdido por as terras do Irixo, que son as miñas. Azar. Bueno, como vai o día? Como se portou o día? Vai ben. Po día de sol, verdad?
José Chenlo Gómez e Viño de Valga, vale? Son veciño de Manuel. Moi ben. Pois, a ver se ainda aparece algún. A ver se temos sorte. Veña. Fari! Pasaron de canso. Pari! Vamos, ven, vamos. Blanco, todo. Gomi, ven! Estrella xa está. Veño desde Valga. Bueno, houve moito tiroteo, pero por aquí non lle cadrou a salir ningún. Soy José Chandios e vengo de Valga. E que fai un home de Valga perdido polas terras do Irixo? Vimos estas batidas que hai aquí en Cornella. Aí veu algún viudo, algún can dos teus. Aquí pasaron 3 ou 4 casos, o resto démonos parados. Eu veño polo pulpo, non veño pola caza, veño polo pulpo. Pero entón, eso que hai aí, quen foi? Saliron por aquí sin querer. Ben, xurería que lle din, Se veñen para a cosita que veño para. Auténticos artífices do día, non? Son os chavales os que mataron todo. Atopámonos cos auténticos artífices Un deles. da batida de hoxe, non? Claro. E de onde ves? Eu de Pontevedra. De Pontevedra, que vai un tipo de Pontevedra nas terras de miña abuela. Invitado por os amigos. Aquí andamos cerrando a temporada, dando un giro por aquí. Verdade? Como foi a temporada? Bueno, bastante ben. O mellor día de momento foi hoxe, da temporada. Eu veño de Pontevedra. Sí? Pero tú eches sorte dando algún ou non? No, eu solo veño polo pulpo. Oxe, no, tirou o chaval. Eu non. O día presentouse ben, non? É capitán. Sí, moitos fallos, pero bueno, algún foi caendo. Home, están aquí. Os tiradores son cativos. Son de pouco de... Pero gastan balas, Gastan go.
o pulpo? Estaba bo. O picante pica moito, pero o pulpo, ben. Presi, como está o pulpo? Ben, ben. Bueno, pois acompáñanos Sergio Fernández, hoxe Sergio Montería, por terras de Irixo. Sí, está ben facer así de vez en cando algún, aunque nos gusta catar de corda, pero un día así para despedir a temporada, pois xuntamos a xente, unha comedela rápida e todos contentos, foi un día moi bo e eso, po ano outra vez pasalo ben. Falando dun día moi bo, onde veches contando polas mesas, que contabas? Os cartos, a ver, para pagar, cantos éramos? Ah, e os tiros. Así queda ben. Sí. Nada, a ver cantos tiraran, porque dicían, eu non os coitei, non me parecera escoitar tanto, porque dun lado outro non se oían, e ao final 120 tiros. E na 118 faltaba un que estaba fora, e dixome, eu dous, 120 disparos, unha xornada boa, o das pezas e o de menos, marcharon moitas, puderon ser máis, tamén puderon ser menos, e o de menos ao final. Agora creo que o home este que tiña daños aí quedará máis contento, a ver se os levamos ahora todos para ali. Tiña moitos daños nas fincas, un ganadero que ten ovellas e tal, ao final farlle unha boa labor e queda o home contento. Falando de boa labor, xornadas como esta, digamos, poñendo broche unha temporada onde destaca sobre todo eso, a amistade e o compañerismo. Sí, foi outra vez unha temporada que chegamos outra vez aos 100 exemplares, cazamos pouco, non como outros anos, o sea, hai que estar contento, non se pode pedir máis, tampouco para 4 sábelo ti ben, que son números moi aceptables, que ao final o número é o de menos, pero quero dicir que ao final vas cazar para facer xornadas boas. E non pode haber queixa que este ano cazamos moito menos que outros anos, pasar os 100 exemplares na nosa terra, sobre todo por alá onde somos nós, sabes que é complicado, que hai moi pouca densidade. Desde hai, máis ou menos, pero digamos non se nota tampouco un beixo importante. Apunta a xente que máis ben é por zonas, non? Sí, totalmente. En zonas, foi un ano bo, houve en zonas que se queixaron, pero eu creo que en xeral, polo que sei, máis ben foi tendencia á suba que á baixa. E para o ano que? Nada, seguiremos aquí hasta que a paciencia aguante, porque como a toda edad pesa, non son vello, pero quero dicir que vai cansando, vai afrouxando a cousa, xa non tes esa ilusión que tiñas como a cando era neno, sigue la tendo ao final, pero seguiremos un ano máis, ca cuadrilla cordatora pa diante sempre, Portas, Caldas, a muerte aquí hasta Corneda, e seguiremos todos xuntos, uns virán, outros irán, pero seguiremos. Pois moitísimas gracias, sobre todo por ese traballo, ese esforzo que sabemos que leva aparexado manejar unha cuadrilla de caza, e o único que se pode desear é sorte e sobre todo que teñan moita paciencia, Sergio. Nada, gracias a vos e á Mesa Galega por estar sempre con nós, formando parte co todo o tema de seguros, de trámites, que hoxe axudastenos aquí tamén, todo o traballo que facedes, o de reportaxes de cara á xente, para que o público, a xente tamén sepa un pouco a labor que se fai, porque sempre nos ven do outro lado mal, e ao final eu creo que faz unha limpieza de cara a accidentes, xente que non se valora a nivel global, así polo menos dase visualización a eso. Moitísimas gracias e moitísimas sorte. Bueno, pois isto foi o que dou de sí, esta xornada que pon peche a tempada 2025-2026 de caza de Xabril. Un ano máis, Gouto de Caza, acompañando aos cazadores.